mandato sen distinción de siglas. Uns desde as responsabilidades de goberno e outros desde a oposición. Puxéronse a disposición da veciñanza de Ourense para traballar pola nosa provincia, compaxinando ese compromiso co labor municipal nos seus respectivos concellos. E iso tamén é merecente do agradecemento de todos nós. Aos que xa non están nesta corporación, grazas. Pero, por suposto, tamén me gustaría contar co apoio e coa implicación do resto dos grupos políticos que forman parte desta corporación. Mais aló das discrepancias ideolóxicas, pídolle aos portavoces e deputados da oposición que exploren e dean pulo a esta capacidade de acordo que nos exixe a sociedade. Se algunha característica me define é que son unha persoa que escoita e que dialoga, porque creo no consenso. Por iso procurarei sempre o apoio de todos os partidos desta corporación, a medida do posible, para levar adiante coa máxima